nosas filas. La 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 la. La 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 la. Xa estamos en directo tamén nas nosas redes sociais, na nosa canle de YouTube, na FM 977, radiolidersantiago.com. Vamos, que ben paga a pena escoitar este tema, que o gallao o señor de Facebook non lo corte, pero nada, 10 segundiños, así soa un tema que imos estrear aquí, a canción da Sentinela de Celtia Airevire. Escoitade. Pasaremos junto a Vesta, bateremos llena testa, paisa erva, que acá las nosas pe... Celtia Acuña, bos días. Bos días, bueno, Álvaro. Celtia Airevire. Acuña se está perdendo, non? Bueno, está... Celtia Airevire. O Irevire, veñe, vai. Tamén temos a Migui. Migui, moi boas. Moi boas. Soa moi ben isto. A verdade é que estamos contentas co resultado da grabación, de todo o proceso. Un tema feito con moito cariño aí nos estudios de Cibrán, en Cuntis, en Castrolandín, máis ben. Mezclado por Virgilio Fernández, que tamén é un profesional moi grande que temos aquí na Rúa de San Pedro, e que a verdade é que foi un placer. E logo masterizado aí na Estrada, nos estudios de mastering e disco. Entón, creo que foi un bonito proceso de grabación, que estivemos aí os tres, co cariño tamén aí que lle puso Cibrán na grabación, grabándonos e arranxando un pouco. Arranxando, sí. Que é isto de Celtia Airevire? Como vos definides? A vosa Wikipedia propia, que poñería aí no primeiro párrafo? Que a Wikipedia, o primeiro definitorio do que ven despois. Pois sí, nos, sen dúbida, creo que temos aí un estilo de cantautor ben marcado. Inspirámonos moito nas nosas raíces folk. Bueno, tamén bebemos de moitas raíces, de estilos, quero decir, de xéneros como o blues tamén temos aí influencias pop, hai de todo un pouco, pero sobre todo é iso, eu creo que cantautor, porque cantamos as nosas tamén vivencias desde a nosa perspectiva, aínda que nesta canción, como a de Agardando Vencer, está feita aí polo irmán de Migui, sí, Xesús Carballido. Carballido. Está feita polo meu irmán, Xesús Carballido. Sí. E, bueno, é diferente ás que escribe Celtia, pero creo que entra, que se pode englobar dentro das nosas cancións moi ben. Eu estive lendo entrevistas e demais, agora faremos, pero como xurde Celtia Airevire? Xurde en Compostela, non só de picheleiros, só desde a adopción, pero como xurde esta formación? De onde viñades? Como se xesta isto? Bueno, eu podo contar un pouco a Sí, historia. contate. Eu unha vez fun cunha amiga que me dixo, bueno, a miña compañeira de piso canta moi ben, ven a un concerto dela. Vale. Entón fun ao concerto e vin a Celta e dixen, jolín, tía, pois encántame como cantas, molaba montar algo e tal. E de aí, bueno, despois fun vivir a Escocia, ainda volvín, e un día chamoume Celtia, pero como un ano despois, sí, así dixo, quedamos e tocamos aí un concerto, que prácticamente non ensayamos, igual ensayamos 3 cancións, e ali fun tocar con Celtia. Sí, porque o primeiro ensaio contámonos a vida. Sí, estivemos casi como... Foi máis anécdotas. Sí, contarse que ensayar. Sí, ensayar. No concerto tocamos, así bastante improvisado, non sei, creo que quedamos moi contentos un co outro. Sí, hubo boa conexión dende o principio. Que ano era isto, Celtia? Bueno, nunca me acordo. Pois igual a primeira vez que nos juntamos creo que foi en 2018. Sí. Sí, por aí sí. Sí. E logo ano seguinte foi cando Migui dixo, pois teño un amigo violinista que creo que lle gostaría, poderíamos probar con él e ver como funciona. E a verdade é que preparamos aí un concerto na Casa das Crechas, o resultado foi, nos sentimos moi cómodas tocando xuntas, e gostounos, hubo unha sinerxia, non sei, moi especial, e dai ata o día de hoxe fomos tirando tocando e facendo un camiño de pasiño a pasiño. Con discos, con cancións, entrevista que antes facía mención que, claro, utilizaste esa expresión de cantautor, folk, que moitas veces agora mesmo se fala máis do tradi en sí mesmo,
parece que son cousas diferentes, pero son diferentes, non? Sí. Bueno, sí, a min dame respeto o estilo tradi, o sea, Sí. me refero, eu considero que faltame mamar moito desa raíz. Eu, personalmente, como igual hai outras artistas que estiveron xa desde cativas, moi en conexión así co xénero, eu fui no coñecendo máis adiante, máis igual na universidade, fume achegando máis a este estilo, escoitándoa, e máis aínda con Migui e Cibrán. Vale. Nestes últimos tempos. O sea, unha cuestión de tempo e veteranía que... Sí, pero teño un respeto, sempre me dá moito respeto que é o xénero da nosa terra, porque teñen unha identidade moi forte. Creo que hai que rendirlle aí o seu... non sei, a súa forma de tocalo ven dunha parte moi adentro. Eu estou noutros estilos. Vale. Pero bueno, sí que se nota que vimos da nosa terra e está moi presente. É do que se trata, non? Sí, ao final sí. é do que se trata. Claro, o capítulo de sair adiante son os concertos, a día de hoxe vivir da música. Suele ser unha utopía. Isto é un complemento. En que momento estades de profesionalización, de tempo que lle dedicades a banda? Non sei. Pois agora mesmo, como este traballo é de temporada, realmente, sempre estamos máis ocupadas pois a partir pois igual do mes que ven é cando se empeza a vir máis o... Antes diso estamos máis grabando, sí, exactamente. igual facendo algún concerto máis íntimo. E despois, pois... Pero sí, como que nos dedicamos plenamente tamén a isto. Tamén me gustaba dicir, antes que falamos da evolución do grupo, que tamén ca instrumentación tamén evolucionamos, porque ao final nesta canción tamén se pode escoitar que hai baixo, que eu, por exemplo, antes tocaba solo bodran con Celti e agora vou cunha lata de pimentón, pero tocado como unha batería, porque eu realmente o meu instrumento de toda a vida é a batería. Sí. E bueno, cun bombo máis electrónico, un pedal de bombo, e Cibrán toca o baixo cos pés, toca o violín a vez, e entón como que colle outra dimensión ao sonido do grupo. Creo que é unha evolución que seguimos tocando tamén cos instrumentos acústicos moitas cancións, pero no directo como que se pode ver diferentes partes, non? Diferentes... En esta volta tamén Migui toca o bouzouki, e vamos a ir incorporando novos instrumentos. E para esta volta de repertorio novo que estamos traballando, porque agora mesmo estamos nesa fase de que queremos sorprender o público nestes concertos que veñen este verán. Pois hai novidades que teñense que ver e escoitar no propio directo. Que esperar. Claro, exacto. Que ver o directo de Celta e Vire. Que mensaxe queredes trasladar a través da música? Hai algunha mensaxe específica? Tedes algunha liña que vos gusta? A que lle cantades? Eu creo que está claro o que a temática dos nosos temas sempre está presente o que é a defensa do noso patrimonio natural e a nosa identidade como pobo, ese orgullo que temos como galegos e galegas, que agora mesmo mañán, na manifestación de contra Altri, pois o noso espírito está aí presente. Son letras que a xente que loita e que está comprometida con esos valores, pois síntese moi afín, síntese aí, hai unha identidade cos nosos temas. Esa é a liña principal, non, Miguel? Sí, eu creo que Celta fala tamén eso, pois do problema ecolóxico tamén, ás veces, de todo un pouco basado en Galicia, realmente, pero, bueno, que ao final é un problema xeral tamén, penso. E despois, pois, hai outras letras tamén, non? Sí, que cantas de Morriña, as letras do meu irmán tamén van un pouco por ese espírito de loita, creo, tamén. Non sei, de loita con ganas, me refiro, con ilusión e con alegría. É unha revolución que é bailada.
Facemos o noso objetivo é bailar e cantar. Sí, sí, claro. Emocionar, sobre todo, e facer pensar un poquinho. Bueno, que decía o da Revolución Bailada Celta e moitas protestas, manifestacións, algunhas máis xente, menos xente, a música está presente, Claro, precisamente. sí, desde logo. O sea, que se baila nas Sí, sí. nas protestas, nas manifestacións, nas Dende hai convocatorias. décadas. Eso de sempre. Moito, sí. Que sí que asociamos a música a festas populares, gastronómicas, pero na revolución, na loita de rúa tamén está a música presente. Sí, dende logo. A nosa En Galicia- festa en é Galicia, revolucionaria. En Galicia, por lo menos. Falabas desa protesta de mañá en Pobra do Caramiñal. Prevese que pasada por auga, pero oller un paraugas e demais. Como que Sí. claro, tedes ese respeto á terra medioambiental que vai asociada, que ese respeto polo cuidado da terra que o mundo da cultura está pois moi concienciada, non? A gran maioría da xente que veu por aquí, faga folk, faga rock, faga hiperpop, sí que falan dese cuidado que temos que ter coa nosa terra e Altri está pois copando moitos titulares. Sí, é que, como che digo, é algo que está nas nosas raíces. A nosa cultura xa no tradi é que vai ligado. Está en toda a nosa música está ligada ao que a identidade de que é ser galego ou galega. Sí, bueno, pero eso, máis que nada, hai que, penso que é un pouco loco facer esas cousas nunha paisaxe, nun todo, non sei, todos os recursos que temos aquí. Entón, pois, está ben. Protestar contra él. Sí, cada vez que falamos de protesta, de reivindicación, moitas veces o destinatario son as políticas e os políticos. É un grupo Celtia Irevire que discute, que vai contra as políticas e os políticos ou contra unha ideoloxía? Non creo. Ou non se trata de eso? Non se trata de eso. Trátase, estamos focalizados na xente. O sea, máis alá do que son os partidos políticos, o que somos galegos e galegas, o que nos identifica o noso amor pola nosa terra, e centrámonos simplemente niso. Nesta canción, de feito, na canción da Sentinela, a letra coa que compuso, a idea coa que compuso o irmán de Migui foi distinta ao xeito polo que levamos nós. Xa non me acordo moi ben, pero el comentárame que era como unha revolución, pero non me acordo en que sentido, como que se xuntaba un escocés que non paraba de beber licor café. Creo que era primeiro unha novela que acabou sendo unha canción. Sí. Claro. Pero e que se xuntaban así como un grupo revolucionario para crear, pero así un pouco humorísticamente, un escocés, un ¿no? irlandés, un galego, E un galego e tal. E, bueno, que ao final saliu esta letra que a min gustame moito a letra esta. Depois Gustounos prometo moito, que a sí. escoitaremos enteira para que a xente a disfrute. Esa típica pregunta xeral que facemos. Como está culturalmente Compostela? Eso, como vos que estades dentro dese estamento, agora de poder tocar, agora de poder compoñer, agora de poder facer música, temos todos os ingredientes en Galicia, en Compostela. En Compostela en concreto eu creo que está moi ben. E eu levo vivindo aquí moito tempo e últimamente estou moi cómodo. Eu tamén toco nas foliadas, toco tamén folk, tradi ás veces e non sei. E vou escoitar moitos concertos, tamén consumo moita música. E creo que hai moita, non sei, como moita base que pode... Sí. É que esa é a percepción que temos desde os medios de comunicación, pero realmente é así, vos que estades dentro é así. Claro, como que ao Es que final tamén Santiago, vas, sí, que te reúnes con concretamente. xente, vas tocar con xente que ao final coñeces e que ao final creo que é a base para que de aí saian grupos e saia música. Sí, que exacto. podes tocar tamén nos bares, que haxa eventos para que a xente se coñeza, que haxa tamén concertos para que a xente se poda dar a coñecer. Creo que aí está a clave de que despois ter máis arriba pois grupos máis coñecidos e Claro. como En galego, o comentábamos aquí precisamente co secretario xeral da Lingua, nunca se imaginou que unha canción en Eurovisión chegase en galego, ficción en galego que gana premios a nivel nacional e internacional. A lingua galega goza de boa saúde como vehículo, neste caso, cultural. Sí, a verdade é que sí. É que, como falamos, é que é cousa do pobo. E o pobo manifesta o seu sentir dese xeito, aínda que as institucións vayan por outro xeito.
eu creo que todos os músicos que nos dedicamos á música en galego, creo que escoitamos algunha vez que nos dixeran, pero a onde vas ti cantando en galego, Pechas as compoñendo? portas, O sea, eu iso escoitei no principio moitísimo. Sí, escoitábase máis antes que agora, Sí, porque máis eu creo que sí, que máis antes antes. escoitábase máis, e agora deronse a volta, hai moitos grupos que deronlle... Afortunadamente. Sí, sí, exacto, porque houve esa resposta, contrarresposta. E eu creo que é como un rollo, bueno, que agora está un pouco de moda, que está guai, está super ben que pase iso, e claro, xa non deixa de... xa cambia esa percepción, e xa non se ve tan así, porque antes como eso, había sí, moita sí. xente que o vía así, e agora é como, pois que guai, como... xa te acostumaches a escoitar a música en galego, de diferentes estilos, non só o tradicional ou Sí, o a xente folk. pensa distinto. Está de moda non, de- o poñedes de moda. Claro. Con esa loita de non facer caso a ese primeiro comentario que igual algún lle fai reflexionar e di, pois sí, veña, paso mo castelán, o inglés, outra lingua. Claro. Sí, creo que ao final Ao foi a final, xente o que o fixo que o poñedes de moda. é unha moda, pero que saíu tamén de abaixo, da xente que fai Home, as de un cousas. traballo que, como decíamos, leva décadas aí e que se traduce. É como da cultura de base, se non hai cultura de base, pois non sorde músicos e músicas en galego que estean ali nos festivais. Entón, ten que haber oportunidade para que exista todo tipo de artistas. Celtia Irevire, hoxe con Celtia, con Migui, con Cibrán, ¿no? Que Sí, exacto. Sí. está escoitando. Que Seguro. lle mandamos un saúdo enorme. Biquiños. Presente e futuro, actuacións, máis temas, máis... Que percorrido ten así no horizonte próximo a banda? Pois estamos aí traballando novos temas, e que nós temos aí un proceso tamén de traballo, creo que distinto ao que a dinámica comercial. Sí. Compoñemos, rodamos os temas, bueno, como moitas outras artistas, rodamos os temas e logo os gravamos. E cando igual a xente que non nos coñece, pois os escoita. Pero hai un proceso detrás pois que leva tempo. E desta volta, neste verán, pois si temos cousas que... Temos algunha sorpresa preparada tamén, Sí. algunha grabación que, Sí, que non tamén, quero é verdad, desvelar, pero é sí que verdad. hai un par de cancións e... Quiso que saíra máis pronto, Sí. antes do verán, pois haberá esa sorpresa que fala a Migui. Logo nos directos pois temos outras sorpresiñas que son outros temas que creo que vai gustar moito. Eu creo que sí. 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 Conceptos xa que se poden anunciar próximamente ou de momento aínda temos Pois que agardar temos para... aí algúns... Sí. Sí. Aquí en Compostela, fora... A maioría son fora, Es que sí, son fora fora. de España. Incluso. Son fora de España, sí. Sí, temos un aí en Sines, no Festival de Músicas do Mundo. En Portugal, Qué sí. bueno. En Suiza tamén. En Suiza, nun festival que fan con mestura de estilos, tamén imos, aún non está confirmado del todo, pero está case seguro que imos a ir a Frankfurt a Mira, finais de agosto. Un cliché que me acabades de romper agora mesmo. Por iso, viásase con Galicia. De repente, pum, fora. Claro, sí. Este ano deuse a casualidade que De que a nosa xurdiu música case todo, sí, pois case vai ir máis aló de Galicia. E estamos, a verdade, que moi contentas con esas novas oportunidades que están surdindo. E bueno, algún por aquí tamén hai, non sei se se pode anunciar aínda ou... Pois... Xusto en Santiago non. Non o pero- sei, pero sí, hai aí algún festival no que ímos a estar este verán. Sí, Hai que mellor estar non dicilo atentos. ata que saia o cartel. Redes sociais, página web, todas estas cousas que teñen Exacto, sí. as bandas para seguir a pista. Cete, Miguel, graciña de verdade por vir, imos escoitar Grazas. o novo tema que vos seguimos a pista agora Moitas gracias, moito Álvaro. máis de preto. Por onde eres, Miguel? Que Eu son do Carballiño. Do Carballiño, madre mía, aí como... Eu son do Morrazo, aí de Loira. Un do Carballiño, e Cibrán de onde? De Cuntis, cada un dun sitio, pero... pero bueno, coñecémonos aquí. Pero Reunímonos en a día de Compostela. hoxe vivo aquí. Santiago é punto de reunión. Sí, é que é o bo desta cidade, que é referente cultural. Por eso, na nosa que o terra. día que a falta de cultura merme en Santiago de Compostela, que se acendan todas as alarmas. Sí, Porque sí. Santiago como capital, como moito, ten unha responsabilidade. Sí, Sí. sí, é como un centro aí importante. Neurálxico, sí, da cultura. Graciñas os dous, que vaya moi Graciñas. ben. Gracias. Graciñas. Escoitamos a canción da Sentinela, Celtia Irevire, hoxe con nos aquí.